O Auditorio de Ribeira deu cabida hoxe ás 11 da mañá o escrutinio público das votacións para os concursos de escaparatismo e decoración hosteleira de Artemar Ribeira 2014. Vamos a proceder ao escrutinio de los concursos de escaparatismo e de decoración de locais, de locais hosteleros de Artemar 2014. Para ele está aquí comigo Isabel Lapido, eh, sí. gerente de Villamare. E eh, nada, vamos a proceder a ele. Eh, é eh, totalmente público. E os resultados eh, daránse a conocer a prensa no momento que escrutemos todo o que está dentro das urnas. No acto estivo presente Elvira Pisos, concelleira de Cultura e Festeixos, e Isabel Lapido, xerente de Asociación de Empresarios e Vía Mare, en presentación destas entidades. Como mellor escaparate, resultou seleccionado al Alba, con 89 dos 402 votos emitidos. Competiron nesta modalidade un total de 13 establecementos comerciais. Como mellor decoración de local hosteleiro o gañador foi a Buela Gloria, que acadou un total de 128 de entre os 403 votos emitidos. Oito foron os establecementos participantes. Un acto que se celebrará próximamente no consistorio servirá para distinguir aos gañadores e obsequiar ao resto de participantes nos certames de Artema Ribeira.